cal queres? Escolle ti. Vou. Mira, aquí teño un moi especial. Eras unha vez unha moza moi soñadora, que estaba chea de ilusións. A súa vida era complicada e o maior desexo era ir a aquel baile. Outra vez o mesmo, xa estou cansa. Como me dan os pés. Pero haberá que contar a historia do principio, non? Parvadas, quen pode creer iso? Vestidos caros, zapatos de cristal, unha cabaza convertida en carroza, todo rodeado de masia. E logo, non foi así? Non como tío contas, quen podería durar uns zapatos de cristal toda a noite? E en riba tiven que marchar antes do previsto. E como non tiña carroza, tiven que pedir un taxi. Como? Deixaste ao príncipe? Ti víchelo, por que crees que segue solteiro? Serei loura, pero non son parva. E non son a única que pensa así, xa verás. Aurora, podes vir? Chamou alguén? Conta do príncipe, pero que tes, non durmiches ben? Cala, cala. Outro día estive toda a tarde metida no taller. Pasou o tempo voando. Claro, cando me decatei xa era de madrugada. Quedei rendida. Por eso picaste coa agulla, non si? Que agulla? Non, iso é o que din. Pero cosendo sempre podes picarte. Eu piqueme moitas veces e non me pasou nada. O que pasa é que tiña un sono. Cando me deitei, caí esgotada nos brazos de Morfeo. Creo que dormí un gallo. Perdone que vos interrumpa. Teño que dicirche que os teus pais estaban moi preocupados. Non espertabas. Ata chegaron a chamarme por se eu e os oranos enviamos de algún homenciño. Pero xa sabes como son. De calquera cousa fan, un mundo. Se vos digo que ata chamaron ao príncipe... Aí se pasmou. Avisarían, non, pero ainda sigo esperando. Parece que estaba moi ocupado. Ai, sí, porque eu vino no baile. A mí dixeron, mas non nos cogieron con alta rapunceta. En que pasa co príncipe, mamá? Ten paciencia, segue escoitando. Este rapaz... Oi, e ti non me da matar? Só, ainda que eu creo que eres teño alergia ou algo así. A mí dixeronme que estaba envenenada. Parvadas, o que pasa é que teño unha dor de barriga increíble. E a bruxa da frutería recomendoume manzá e repouso. Pero escoita, non será unha desas dietas tropicais, non? Basta xa, temos que seguir coa historia. Alguén pode dicirme onde está o príncipe? Aquí estou, querida. O que faltaba. Perdiches algo, niña? Que? Que si perdiches algo, princesa. Pero que visto? Pasou o día, pasou a romería. Iso non o volvo a poñer en esa máis. Aurora, mamá. Atomaste ben? E cando estive mal? Chamaronme outro día os teus pais moi preocupados. Enseguida pensei o peor. Cala, cala. O que pasa é que estaba moi cansa. Mellor para ti, quero decir, para nós. Que fas? Non cho recomendo. Quedei dormida e collemo frío. A fasta non che vai a contaxiar. Deixa que coide de ti. Sei coidarme eu soliña. Non me quero. Brancanieves, hoxe tive un día terrible. Menos mal que estás aquí para solucionarme. Cala, cala. Estou igual que a ti. Teño unha dor de barriga. Pois eu teño a solución a túa dor, non? Que o amor o cura todo. Non te preocupes, só. Gata tus picos que non os necesito. Creo que vou probar con esta maza. Este increíble, como cambiou o conto. Bueno, foiseme tarde. Ademais, xa chegamos a fin da historia, non sigo? E se vamos a tomar algo? Para vamos a nos dunha cafetería non moi longe daqui. Que vos parece? Creo que necesitamos unha salsilla. Entra, non. Esperade, guapos, podemos tomar un café, porfi. Fin, pequena, este é o final da historia. Gustouche? Encantoume, mamá, pero que pasa co príncipe ao final e coas princesas? Creo que iso non precisa saber agora. E así é, non todo o que din os contos é a verdade. Ninguna princesa precisa do seu príncipe, e moito menos para ser feliz.